Ben, boa noite. Imos a comezar este pleno extraordinario do día 14 de xaneiro a respecto do acordo entre o Concello de Muras e Iberdrola. Ben, todos sabemos que somos un concello cunha riqueza inmensa, que é o vento, que sopla aquí no Concello de Muras en algunhas zonas. Nunha alta porcentaxe do territorio, sopla todos os días, temos brisa, temos vento. Bueno, esa é a riqueza que temos. E, bueno, eu empecé nesta corporación no ano 2011 e viña xa dada unha situación de instalación de distintos parques eólicos. Creo que dende o 2011 non se fixo ninguna instalación a maiores, e unha das cuestións que a min personalmente e a xente que estaba conmigo naquel momento nos parecía injusta era que, bueno, sendo un concello, o Concello de Galicia con maior número de parques eólicos o maior concello coa maior cantidade de enerxía instalada, que iso non redundase de algún xeito bueno, sobre a veciñanza, sobre a xente que ocupaba o territorio. A situación que tiñamos en aquel momento viuse dando ao longo dos anos e sigue dándose na actualidade. É dicir, o Concello recibía 900.000 euros entre IBIs e Imposto de Actividades Económicas. E a maiores, esos parques eólicos que estaban instalados no Concello, a partir do bipartito na Xunta, créase a figura do canon eólico, recádase unha cantidade de diñeiro que logo a Xunta reparte entre os distintos concellos. No Concello de Muras, todos os anos, recaudanse aproximadamente 2.200.000, segundo estudios como o de Xavier Simón, que fixo sobre a enerxía eólica que está instalada no Concello de Muras. Desos 2.200.000 euros, o Concello dábanse, empezaronse dando alrededor de 600.000, 600 e algo mil euros no ano 2011, no ano 2010, e na actualidade estamos alrededor de 507.000 euros que recibe o Concello. Creo que este ano vai a ser unha cantidade un pouco menor. Bueno, este é o contexto que temos. Poderíamos nos remontar moito atrás, ao ano 94, ao ano 95, cando a compra de terreos e como chegou a enerxía eólica a Muras. As administracións existentes naquel momento, Concello, Deputación, Xunta, non fixeron nada, nin se preocuparon pola xente que estaba sobre o territorio, e, bueno, isto, ao final, a algúns xérenos inquedanzas, e, bueno, temos en mente, tanto eu como o equipo de goberno, que cando se dera a situación de unha renovación tecnolóxica, cando se empezase a mover o cambio de dinámica existente hasta este momento, pois tiñamos que decir algo. E así foi como, en febreiro do ano 23, os responsables de Iberdrola dirixíronse ao Concello para decirnos que ían iniciar a renovación tecnolóxica do Parque Eólico Muras 1 e Muras 2, e entón que estaban, bueno, dispostos a falar co Concello para chegar a algún entendemento e ver que maneiras existían ou podíamos poñer en marcha para colaborar. Ben, este é un pouco o contexto sobre o que quería explicar a posterior negociación con Iberdrola. Iberdrola representa no Concello de Muras o 17% da enerxía instalada. O seu parque eólico que vai a repotenciar é menor a 50 megavatios, en concreto 47,3 megavatios, e a súa previsión é que para o ano 2027 teñan rematada a renovación tecnolóxica. O proxecto presentado no Concello para solicitar licencia
indica que se van a retirar 74 muiños e se van a instalar 8 no concello de Muras e 3 no concello de Ourol. Bueno, pois dende febreiro do 2023, nun proceso longo, duro, bueno, aquí a xente que estamos no equipo de goberno, bueno, tivémonos que implicar a fondo, unhas veces estábamos máis cerca de chegar a acordos, unhas veces máis lonxe. Bueno, en Nadal do ano 25 chegamos a un acordo con Iberdrola que entendo eu vai a ser un referente tanto para outros concellos onde haxa instalada enerxía eólica. Creo que un acontecemento histórico polo feito de que nunca se ten producido un acordo destas características e na repercusión que vai a ter para o Concello de Muras e para o futuro do Concello de Muras. As cantidades das cales estamos falando, bueno, na vida útil do parque estará alrededor de 14 millóns de euros e iso vai nos a dar unha autonomía para tomar decisións que de outro xeito non poderíamos tomar. As nosas orixes son orixes gandeiras, agrícolas, pero que agora estamos nunha situación distinta e, bueno, con esa previsión falábamos estes días, non? É dicir, temos unha necesidade moi importante cos nosos maiores, a xente que vive soa, bueno, ábrense un abanico de posibilidades porque estamos falando de moito diñeiro. Ben, paso un pouco a explicar cal foi o acordo que chegamos agora en Nadal pasado e como o acordo excede do 10% do orzamento municipal, é obrigado a traelo a pleno e que o pleno decida sobre este acordo. Hai 5 puntos neste acordo que acadamos con Iberdrola. O primeiro deles, bueno, Iberdrola estaba de acordo ou parecía unha boa medida a bonificación do recibo da luz para os veciños e as veciñas do concello. Entón, bueno, axustando as cantidades que nos considerábamos xustas, eles propoñen, nese punto número 1, darnos 125.000 euros todos os anos, que se actualizarán, bueno, dos 125.000 euros indexados ao IPC e, bueno, estes 125.000 euros irían orientados para consumidores empadroados, unha parte. Si os consumidores empadroados non chegáramos a esos 125.000 euros, poderíamos engadir medidas de eficiencia enerxética e, por último, tamén poderíamos incluir en esta partida o gasto que ten o Concello, unha parte do gasto que ten o Concello na luz. Estes 125.000 euros implican que se non los paga Iberdrola, o Concello vai a forrar alrededor de 100.000 euros, que é o que estamos poñendo dos nosos orzamentos. Un punto número 2, e tamén acordado con Iberdrola, bueno, aquí dimoslle moitas voltas, está aquí Kiko, que me axudou sobre todo, bueno, co tema da fórmula que aplicamos, que non. O punto número 2 ia na liña de o Concello de Muras vai a recibir o 2,5% da produción que se xere no parque eólico de Iberdrola en Muras. Hai unha fórmula pactada e o cálculo desa fórmula farase todos os anos no primeiro trimestre e si logo do cálculo desa fórmula a cantidade é inferior a 200.000 euros, establecese ese canon básico de 200.000 euros, e sería o que cobraría
o Concello de Muras. O Concello de Muras garantízase así 200.000 euros como mínimo todos os anos. Esperemos que a fórmula permita que superemos esta cantidade. Entón, serían, por un lado, 125.000 euros vinculado ao IPC e, logo, polo seguinte, outros 200.000 euros que, sumada a primeira partida, serían 325.000 euros, que é o mínimo garantido que nos pagaría Iberdrola. Establecese unha serie de pautas cando se van a calcular as cantidades, cando se pagarían. Aparece todo recollido no protocolo que está pendiente de asinar, logo do que decida o Pleno. A cantidade de 200.000 euros tamén está vinculada ao IPC. Introducimos, aquí no protocolo, un pouco para garantizar a responsabilidade polas dúas partes, que asuma destas cantidades, os 125.000 euros e 200.000 euros, que cambie, si cambia o parque eólico de propietario, a empresa que o leve está obrigada a manter estes compromisos. Ben, estas son as cantidades monetarias que están negociadas e que están acordadas con Iberdrola. Hai un terceiro punto que era, trasladáronnos, que Iberdrola conta cunha fundación Iberdrola España, e que nela poden participar determinados habitantes de un número determinado de concellos onde Iberdrola considera ou ten compromisos, e os nenos, nenas, adultos poden participar das becas da Fundación Iberdrola España. Entón, foi algo que se lles puxo en riba da mesa, que os veciños e veciñas de Muras pudesen participar dos programas e becas promovidos pola Fundación Iberdrola España. Aceptaron e, hai unha serie de requisitos seguindo principios de transparencia, objetividade, igualdade, non discriminación e valorando méritos académicos e profesionais dos candidatos, así como o seu potencial liderazgo. Este é o punto número 3. Punto número 4 do acordo, reversión de terreos desafectados tras a repotenciación. Unha das cuestións que tiñamos medo, xa que hai superficies do Parque Eólico 1 e do Parque Eólico 2 que van a deixar de ter uso, de ter valor industrial para a propia Iberdrola, que esos terreos fosen vendidos a terceiros, pois a empresas, terratenientes, etcétera. E entonces o compromiso que obtivemos con Iberdrola era que os propietarios históricos dos distintos terreos que se foron vendendo no seu momento a Iberdrola terían preferencia durante 3 anos para recuperar esos terreos, para darlles uso gandeiro ou agrícola que tiveran no seu momento. O precio de compra-venta, habría que negocialo con Iberdrola, pero o que si nos garantizan é que sería un valor de mercado de aquí de Muras, pois do Alto da Gañidoira ou da zona do Mouriscón, desa liña que vai hacia o Mouriscón. Entón, entendemos que isto implica compromiso por Iberdrola, pero tamén polo goberno local para que os terreos volvan aos seus antigos propietarios e podan ser disfrutados ou usados como históricamente se viu facendo. E logo hai un quinto punto de acordo que vai a respecto de reposición de pistas e camiños municipais. Ben, as pistas e camiños de titularidade municipal e os camiños que ten abertos Iberdrola, en principio se van a manter, serán usados para o desmantelamento e montaxe do novo parque repotenciado, pero
nos lles puxemos en riba da mesa, xa foi unha experiencia que tivemos previamente co parque eólico do Vicedo que montou Endesa. Para darlles licencia, o requisito que aparecía nesa licencia era que as estradas tiñan que ser aglomeradas ao remate das obras, e a mesma condición lles establecimos a Iberdrola, que as estradas ven en riego ou aglomeradas, en este caso están en riego, ao remate da obra, todas esas estradas que sexan usadas deberán quedar aglomeradas, e as pistas e camiños vais a facer un desbroce de cunetas, limpieza de taxeas, mellorarase a drenaxe e quedarán en perfecto uso. Entendo que botarán zarro onde sexa necesario, deixaranas en bo uso. Bueno, pois eles poñen a coletilla respetando o que aparece na súa declaración de impacto ambiental e condicionado ao que determine o organismo ambiental. Ben, este compromiso, como xa dixen antes, é pola vida do parque, que fan uns cálculos de 30 e pico, 40 anos. Existirá unha comisión de seguimento, onde estarán responsables do Concello, e logo, bueno, o que mencionaba antes, non? Hai unha vixencia, unha novación subxectiva, onde se recolle un pouco eso, que se cede a terceiros, o parque repotenciado, Ibergal, que a empresa Iberdrola Galicia obrígase a transmitir como parte dos activos e pasivos asociados ao proxecto o presente protocolo a dito terceiro que expresamente autoriza o Concello de Muras. Bueno, hai unha protección de datos, cumplimiento ético e a proposta que se trae a pleno, que sería aceptar o protocolo xeral de actuacións co Concello de Muras, do Concello de Muras con Iberdrola, e facultar ao alcalde para a asinatura do protocolo xeral de actuacións no Concello de Muras con Iberdrola Renovables Galicia. No obstante, o pleno aprobará o que considere oportuno. Non sei, Eugenia, se queres decir algo. Boas noites. Na comisión informativa que tuvemos a semana pasada, fixen varias preguntas e algunha quedoume así dudosa a súa resposta. Vou comentalas para que a xente o saiba. O protocolo xeral que se vai firmar con Iberdrola se chegaba a ambas partes para cumprir o tratado. Vostede respondeu que cada ingreso que se teña desta aportación de Iberdrola, dos 125.000 euros para a axuda da luz, do da Fundación de Iberdrola, que había un convenio por separado para cada unha desas cousas. Porque a miña dúda era se chegaba o protocolo para afirmar se había que facer un convenio a maiores. Outra pregunta era se xa hai algún proxecto de inversión e de gasto público para os ingresos da implantación da repotenciación do parque, fixándose as prioridades do Concello e no que se vai gastar ese diñeiro e se vai ir a pleno. O alcalde respondeu que anda atacando hasta que se teña o ingreso e que se este non supera o 10% do presuposto do Concello, que se levará a pleno eses proxectos. No estado da tramitación da licenza de obras preguntei se había xa uns prazos e aí non tuve unha resposta clara por parte do alcalde. Entón, se hai un prazo, uns prazos para executalas ou si se pode alongar bastante no tempo. Despois das pistas do parque, acaba de dicilo vostede, pois tampouco non me vou repetir. Bueno, esas eran as preguntas que tuve outro día na comisión informativa. Despois falamos tamén na comisión dunha reunión que realizou vostede, creo que todos os partidos políticos que estamos aquí realizamos reunións, e vostede realizou unha reunión cos veciños afectados, bueno, sí, recriminei outro día que nesa reunión víase claramente que o único que lle interesaba era a perda do canon eólico. Non lle importou nada o que iba a redundar nos veciños, pa ben ou pa mal, se iba a ser alquiler, se iba a ser expropiación, se iba a ser compraventa, vostede non aclarou nada. Entón, se alguén, cando vexan os veciños este pleno, pois eses veciños que estiveron ali en persona poden decir como foi esa reunión.
Tamén dixo na comisión como que aínda os veciños estaban en tramitación das negociacións. Que sepa que dende fai meses as tramitacións están pechadas. Están cerradas cos particulares e que xa non hai volta atrás, como quen dice. E nada, que me alegro entre comillas destes trámites, pero tamén vamos perder un gran ingreso no canon eólico. Da información que teño é que Iberdrola ingresaba uns 436.000 euros, máis ou menos, do canon eólico, e agora chegaría a pagar 117.000. Entonces, van unhas cantidades por outras. E nada máis. Boas noites. Ben, Jennifer. Boas noites. Bueno, eu, con respecto a este tema, na comisión informativa, preguntei sobre varios puntos, porque vexo que é un protocolo xeral, xa o dice o propio documento, que é xeral, porque non se matiza dentro do que é cada punto datos concretos con respecto, por exemplo, ás becas. Vostede instou-nos a mirar na páxina da Fundación de Iberdrola co tema das becas. Revisando, hai 7 becas da Fundación Iberdrola, pero con respecto a Muras non vexo que ninguna se poida adaptar, porque polo que vexo son becas, por exemplo, para países iberoamericanos, como é a beca Carolina, que é para xente de México e de Brasil, para a restauración de museos, para atletas paralímpicos. A única que se podería adaptar das 7 que aparecen sería o apoio educativo para nenos de inglés de terceiro e cuarto da ESO. Por outro lado, creo que se vai ter en conta as becas para Muras, eu entendería que foran máis específicas ao mellor para o tipo de rapaces ou nenos que hai no propio concello. Despois, con respecto ao punto número 1, onde ven o dos 125.000 euros para o tema das axudas da luz, si especifica concretamente que van ser medidas a destinar íntegramente para a contribución económica do pago das axudas da luz da factura eléctrica e para a eficiencia enerxética dos consumidores, pero tampouco especifica que condicións vai haber que cumplir para que cheguen eses diñeiros aos veciños. Se vamos ter que ter, por exemplo, a factura contratada con Iberdrola, que a propia compañía, ou se vai haber outro tipo de criterios para que as axudas chegan aos veciños, ou simplemente se vai seguir utilizando o criterio que se está utilizando agora polo Concello. Con respecto ao punto número 2, onde aparece o tema da fórmula, eu pregunteille se vostedes fixeran algunha simulación, porque estamos a principio de ano, e polo que pon este punto especifica que vaise coller uns criterios e uns termos a principio de ano con respecto ao ano anterior para facer o cálculo. Entón, o que se lle preguntou foi se fixera algunha simulación para saber, por exemplo, se estuvera ahora mesmo en vigor, cal sería o importe que cobraríamos. Vostede díxome que, en principio, que non fixera ningunha simulación, pero que contan con que este punto poida subir o importe dos 200.000 que hai mínimos. Neste mesmo punto pon que é para desarrollar fines sociais, pero tampouco se establece que fines sociais se van facer con eses 200.000 euros, ou a maiores o que se ingrese, nin os parámetros que se van a seguir, nin por quen van ser aprobados eses fines sociais, se por Iberdrola, se van ter que vir a pleno. Polo tanto, sigue sendo un punto un pouco xenérico. Con respecto ao tema dos terrenos, pon que é reversión. O termo reversión dice que é unha retribución de algo que se fai nun momento, é como que se tú compras un terreo, a reversión é que cando acabe o cese ese contrato, pois se devolva o terreo á persoa, e que esa persoa se pagou por ese terreo, se lle devolva nas mesmas condicións. Pero, sin embargo, aquí pon que se ten que negociar o precio
valor do mercado actual, cando estes terreos se pagaron no seu momento, pois fai 25 ou 30 anos, entón non sei hasta que punto vai ser unha reversión os veciños que opten por este punto. Si é certo que pon que pode haber a posibilidade de alquileres e de cesións dos terreos para temas agrícolas se os veciños están interesados, pero sí que creo que é importante que se matice que a reversión vai ser en termos de valores actuais. E despois, co tema das pistas, pois si pon o tema do aglomerado, pero como ben dixo o alcalde, é algo que ven por lei cando se fai o tema dos parques eólicos, cando se fan as obras, é algo que se exixe xa por lei, e sí que voto en falta, ao mellor, que se pida un aval para, cando se faigan as obras, para que deixen estas pistas en boas condicións, como se fai, por exemplo, co tema dos maderistas ou co resto de maquinaria que pasa polas carreteras do Concello e que, se as estropean, deberían arreglar, pois os maderistas poñen un aval para un pouco, en caso de que nos arreglen estas pistas, pois tirar de aí, pois sí que voto en falta mellor que se pedira neste caso un aval. Volvo a dicir, como é un protocolo xenérico, pois a mellor isto matízase despois nos convenios que, como dice o propio protocolo, hai que firmar, porque isto entendo que é o primer borrador, según aquí se establece, porque despois por cada punto pon que hai que firmar un convenio especificando cada cousa. E despois tamén me gustaría matizar dúas cuestións que dixo o señor Requeijo na comisión informativa con respecto á reunión que dixo a portavoz do PP, Eugenia. Vostede dixo que había veciños que o increparan nesa reunión e que non estaba de acordo en facer reunións para que o insulten ou para que o ingrepen. Entón, eu gustaríame saber se non trasladou aos veciños este período de tempo que pasou sobre as negociacións un pouco por este punto para non facer ao mellor tiranteces entre os veciños e o equipo de goberno, ou a que foi debido que non se nos vaya informando sobre as negociacións tanto nin aos veciños nin á oposición, o sea que foi algo que fixo vostede unilateralmente. Tamén me gustaría que matizara, porque eu tamén lle preguntei, como este parque afecta tamén ao Concello de Orol, tamén lle preguntei se fixera negociacións en consenso co Concello de Orol para un pouco facer máis forza, que eu entendo que ao mellor era máis fácil se todos fóramos a un para sacar un mellor resultado do que é o protocolo. E vostede dixo que o rol que se desmarcara é que simplemente se iba a adherir ao resultado da negociación de Muras. Entonces, creo que iso debería matizalo porque non é así, que o rol vai negociar agora para eles por el mismo, non é que se vai a adherir a este acordo. Despois tamén me parece, a modo de remate xa, dicir que me parece un pouco, como diría eu, falta de respeto hacia o Pleno, que anuncie nunha nota de prensa os acordos o sábado, a comisión informativa foi o viernes, preguntóuselle, vostede saca unha nota de prensa o sábado, como que o acordo xa estaba firmado, vostedes o viernes dixeron na comisión informativa que lógicamente tiña que vir a pleno, entón creo que é unha falta de respeto non hacia a oposición neste caso, creo que é un pouco o organismo do que é o pleno, porque se ten que votar hoxe, pese ainda que ao mellor xa sepa que vai salir aprobado, debería esperar a sacar a nota de prensa, creo eu, despois do pleno, porque visto que nunca se gravan os plenos extraordinarios e hoxe que se grave, é porque vostede tamén está facendo un pouco xa de publicidade do tema, baixo o meu punto de vista. Nada máis, sí que me gustaría saber se a mellor vai haber algún protocolo ou algún anexo que nos sorprenda despois aos veciños dentro dunhos meses con máis acordos ou con máis puntos a ter en conta. Rematou? Sí, gracias. Julio. Moi benvidos a todos. Bueno, en primeiro lugar, como xa dixe na comisión informativa do pasado día 9,
O que votamos en falta respecto deste tema foi pois máis información durante o período de negociacións. Ben é certo que o BNG, o PP e o PSOE fixeron reunións durante o ano 2024, cando un partido facía, o outro facía outra, e o outro facía outra reunión, pero o que vimos foi que faltaba información. Ao pleno, as reunións íbamos con dúbidas, salíamos con máis dúbidas delas. Ben é certo que hai temas de confidencialidade que durante, as negociacións que tuveron ca empresa pois non se podían saber, pero xa que vostedes, calquera dos partidos que hai aquí, que pertencen a partidos grandes e importantes, pois teñen as ferramentas para informar con máis veracidade aos veciños. E por outra banda, vexo que había que buscar solucións, pois o equipo do goberno, pois sí que fixo os deberes respecto a isto, porque o Concello iba a quedar sin uns ingresos importantes e había que buscar solucións. Hai unhas negociacións, unhas cifras, non sei, eu non estuve nesas negociacións, pero vexo que razoables. E unha vez que tuven acceso á documentación da asinatura do protocolo, pois xunteime ca miña xente e chegamos ao acordo de facer unha proposta respecto a esta cuestión. Vendo que o Concello de Muras destinou no último exercicio uns 90.000 euros, creo, ao tema da axuda da luz, o que se pagou aos veciños en axudas foi sobre uns 90.000 euros, máis ou menos, e agora, temos unha cifra de 125.000 euros, pois, eu registrei unha proposta a semana pasada para incrementar as axudas da luz durante, para o ano 2027, que será cando está en vixencia este tema. Pois o rexistro que fixen foi que para as axudas inferiores, para as rentas inferiores aos 15.000 euros, pois que está en 700 euros a cuantía máxima, se incremente ata os 900 ou incluso aos 1.000 euros se pode chegar. Despois de 15.001 euros a 22.000 euros, que está en 600 euros, e as seguintes pois se incrementen en 100 euros cada unha desas axudas, porque, vemos que no Concello de Muras pois hai rentas por debaixo dos 15.000 euros e pois unha cuantía para esa axuda pois sería moi importante para os veciños e, as pensións tamén da nosa xente son as que son e sería pois moi importante tamén mirar polos nosos maiores e agora temos a oportunidade con este acordo de poder axudarlles. E despois tamén, no tema de empresas e autónomos, que temos a axuda no máximo de 1.500 euros, pois incrementala ata os 1.700 euros. Porque, os autónomos tamén lles costa moito chegar a fin de mes e, son un pilar tamén moi importante no noso Concello. No tema de, nesa liña que vai a tema de eficiencia enerxética, pois tamén destinar unha cantidade destes 125.000 euros a esa cuestión, porque, vemos que hai axudas da Xunta de Galicia para subvencionar estas cuestións, pero chegan a contagotas. Moitas destas axudas son por orde de chegada no rexistro e, moita xente pois non ten acceso ao manexo da internet como corresponde e pois non chegan tarde esas axudas e, polo tanto, tampouco son anuais e o Concello pois podía sacar nese sentido unhas axudas anuais respecto a este tema, a esta cuestión. Para rematar tamén, é algo importante o tema que vai destinado ao arranxo de estradas municipais e de camiños, que temos moitos kilómetros no Concello, é algo moi importante, todo o que veña, benvido sexa. Para rematar, se me permite, eu aquí non veño, digo, porque hai moito ruxe, sobre todo por parte da bancada dos populares, da súa portavoz Eugenia Requeijo. Eu aquí non veño a apoiar individualismos, eu aquí veño a apoiar proxectos, traiga quen nos traiga, levos quen nos leve, eu estou aquí, son quen dou a cara, pero teño detrás xente que está traballando e que me axuda, e o que digo aquí é porque o sacamos en consenso adiante entre todos.
E, polo tanto, eu aquí o que veño a apoiar son proxectos. E que quede claro unha cousa, porque traiga vostede proxectos, traiga vostede tamén proxectos, eu non teño ningún problema en apoialos. Pero lle digo unha cousa, dende que eu me fundo ao partido, creo que vostede non trouxo ninguna proposta, ningún proxecto, ninguna moción, entón vostede a min non me veña dando leccións de ningún tipo. Moitas gracias e boas noites. Ben, bueno, o pleno extraordinario celébrase para dar a coñecer e para votar aquí un acordo que, como dixen antes, entendo que é un acordo histórico con Iberdrola. Bueno, a portavoz do Partido Socialista e a portavoz do Partido Popular poñen na miña boca cousas que eu creo que non dixen, ou dixen outras cousas, elas interpretan o que interpretan, e así vimos ao longo deste mandato, vimos, esta é a tónica, o alcalde é malo e el alcalde é malo e venga, el alcalde é malo, todo é poñer pedras no camiño, paus nas rodas, e eu non vin aquí dende o ano 23 que se ten coñecemento de que vai haber unha renovación tecnolóxica no Concello de Muras, nin polo Partido Socialista, nin polo Partido Popular, unha proposta con máis acerto ou menos, é dicir, algo transversal e medular no Concello de Muras, como é a enerxía eólica. Estou esperando, o comentábamos no equipo de goberno, estamos esperando que en riba da mesa se puxese unha proposta. As eólicas, cando haxe unha renovación tecnolóxica, queremos isto, ou que nos fagan isto. Ben, creo que a información, Jenny e Eugenia, está no expediente. É dicir, facer afirmacións de que a lei di que hai que aglomerar as estradas, despois, bueno, decir estas cousas é mentir, é mentir. Eu creo que cando se ven aquí hai unha información que se pon a disposición dos portavoces nos distintos expedientes. Teñen a que ler, e despois de lela, se non les chega unha vez, poden ler varias veces. Poden falar. Se fala aquí de que non se fixeron simulacións. Hombre, estamos falando de 14 millóns de euros na vida útil do parque. En que momento dixen eu que non se fixeron simulacións? Cantas simulacións tivemos en riba da mesa? Decir eso é decir cousas que non se axustan á realidade. Sobre a reversión dos terreos, hai unha liña aí neste protocolo que di terreos venderánse co valor actualizado de mercado. Bueno, respecto á Fundación Iberdrola, non sei en que página de Fundación Iberdrola entrou vostede, pero a Fundación Iberdrola, o compromiso que ten con Muras é concellos en situación semellante ao Concello de Muras, coa mesma poboación, concellos rurais, que participen das becas, e son becas de estudios para coñecemento, para aprender inglés, pois para aprender inglés, e se non para outro tipo de cuestións. Dannos a posibilidade que antes non nos daban de participar das becas Iberdrola. Falaba a portavoz do Partido Popular que o Concello de Muras recibía 436.000 euros do canon eólico e que vai a pasar a cobrar 117.000. E que fai o PP, o Partido Popular, respecto disso? Que fai a Xunta de Galicia? Porque ao final, quen recauda o canon eólico é a Xunta de Galicia. Fai algo? Non. Dille a súa portavoz aquí no Concello de Muras que lle vai a decir ao alcalde que hai que hacer algo, tal, non sei que, non sei quanto, pero ben, hai que facelo. E, bueno, ao longo da historia, non? 30 anos. Na historia é un período de tempo moi breve. Aquí, a única xente que puxo en riba da mesa a necesidade de darlle unha volta a isto, nestes momentos, Azucena, Paula e Manuel. Fomos os únicos. Eu non escoitei, perdón, non quero mentir. É certo que Julio puxonos, bueno, agora ao final, puxo unha proposta e nos dixo, eu vexo ben facer isto así. Pero os únicos que trouxemos aquí unha proposta foi o equipo de goberno
e o resto estamos a esperar. É dicir, levamos dende febreiro do 23 con esta cuestión, é de todos coñecidos. Hai que ler a prensa, informarse, estar ao día do que pasa no mundo e enterarnos. E entón podemos vir aquí a decir algo sensato e con sentido. Grábanse os plenos. Aquí grábanse os plenos os que son ordinarios e extraordinarios, non todos, pero eu creo que se graban moitos plenos extraordinarios. Os dos Montes da Gañidoira era un pleno extraordinario. Quero lembrar que se grabou. O da Mina de Silán era un pleno extraordinario. Creo lembrar que se grabou. Entón, bueno, se non lles gusta este acordo, Eugenia vota en contra, Jennifer vota en contra, sin contemplacións. E, bueno, daré desas explicacións que deades. Respecto aos veciños, que falan dos veciños, os veciños van a tomar como referencia este acordo de Iberdrola. E destes números se saca o valor que ten o terreo. Eugenia, se os veciños cerraron os acordos antes de tempo, creo que é un problema dos veciños. Uns veciños, porque este alcalde non lles dixo nin que vendesen, nin que non vendesen, non como facían outros que decían vende, que nunca volves a sacar tantas pesetas, falaba en castelán. Eu nunca lle dixen eso a un veciño, e creo que teñen aquí unha referencia, un precio, un acordo, que, bueno, de aquí se poden facer operacións moitas e podemos poñerlle un precio aos terreos. Entón, bueno, vir a falar aquí con sentido, porque senón isto moitas veces se convierte nun teatro e non aportan nada, cando me parece que é un momento importante no futuro do Concello e na historia do Concello de Muras. É dicir, isto vai a ser un referente, vai ser un acordo histórico. Ben, creo que temos que votar se se aproba a proposta. Por certo, esta é unha proposta, un protocolo. Despois deste protocolo veñen os convenios. Cada liña ten un convenio, e cando se fale dos convenios, estaba falando das axudas da luz. O Concello vai a ingresar esos cartos e establecerá unhas bases, e en función desas bases, probablemente cos 125.000 euros que vimos a recaudar, bueno, pois o límite no consumo da luz, como decía Julio, teremos que ver os cálculos ata onde chega, pero probablemente sexa o límite 900.000 euros. Non quero dar unha cifra, pero bueno, teremos que facer os cálculos en función das solicitudes e ao mellor teríamos que facer unha simulación. Bueno, vai a cambiar as axudas que tiñamos, non vai a aparecerse o que tiñamos antes co que vai a vir a continuación. E encima, que isto non o paga o Concello, que o vai a pagar Iberdrola, que ten unha explotación industrial aquí no Concello. Sí, Eugenia. Bueno, quero falar. O primeiro que me teño que dirixir é ao señor Julio Díaz. Ben, Eugenia, perdón. Solo explicar unha cousa. No, Eugenia, eu creo que este non é o momento. Non é o momento. Claro, aí daslle a opción de atacar. Aquí se dirixe en este pleno... Por favor, Manuel, non lle vou facer nada malo. Eugenia, por favor. Si queres, o falades despois, pero este pleno... Non, pois solo dicirche a ti entonces unha cousa, solo unha cousa. Ben. Tú dices que a Xunta de Galicia non fai nada. Que sepa eu, e teño aquí anotado, desde o 2023 a Xunta aprobou unha lei de beneficio social. Todos os parques que se faigan a partir de 2023 teñen que redundar nos veciños en beneficio social. Entonces, a Xunta fai. Si nosotros negociamos isto, ou negociaches tú isto antes, vale, pero... non digas que a Xunta non fai nada, en ese sentido, perdón. Só decir, e non vou buscar a xaleo, digo que non, pero o señor do Grupo Mixto dixo que asistir ás reunións. O primeiro que hai que facer é asistir ás reunións. Asistir. As do Partido Popular, as dúas, non asisteu. Eugenia, as discusións e as problemáticas que ti... Pero eu só pido contestar, cando me fan alusións, contestar. Pero o alcalde que é o presidente do Pleno. Respecto desas medidas sociais da Xunta de Galicia, o acordo do Concello de Muras está... non se solapa coas medidas que poña en marcha a Xunta de Galicia. Eso que estás dicindo tú é literatura, medidas sociais. Bueno,
Bien, que implican as medidas sociais? Queremos velo que algo a nivel... Empresas da zona para facer Bueno, determinadas obras, literatura. dar X diñeiro en algún local social, eso é o que me explicaron a mí. Entonces, iso é o que non digas que non se fai, porque sí que se fai. Que vos negociaste outra cousa? Vale, pode ser. Bueno, non vou a Xunta, o que fai a Xunta de Galicia a nivel eólico xa o vemos todos, é dicir, bueno, ten unha lameirada feita aí con unha inseguridade xurídica, ao final ten o sector bloqueado, non existe planificación e, como hai moitas protestas, introduce este tipo de literatura, marketing, é facer marketing pero que non se concreta en nada. Nós aquí temos un acordo con unhas cifras, insisto, vai a ser un referente este acordo e, bueno, e o Concello de Muras, os membros da corporación, temos que decidir se o aprobamos ou non o aprobamos. Antes de rematar, porque vos tamén participache desde a negociación, queredes comentar algo? Ben, Azucena. Ben, imos pasar a votación. Coa aprobación deste protocolo, dáselle a potestade ao alcalde. Primeiro, aceptas o protocolo, que está recollido aquí. Hai que introducir, que non aparecía aquí, o tema na partida dos 125.000 euros, que se pode complementar con facturas do Concello. E un segundo punto sería facultar ao alcalde do Manuel Requeijo, alcalde presidente do Concello de Muras, para a sinatura do protocolo xeral de actuacións do Concello de Muras con Iberdrola. Ben, e isto dá pé tamén para que o alcalde asine os convenios pertinentes en cada unha desas liñas, nos 125.000 e nos 200.000. Ben, votos a favor de aprobar o protocolo. Votos a favor, 3 votos a favor, 4 votos a favor, 4 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Ben, pois queda aprobado este protocolo e, bueno, creo que é unha boa nova para o Concello de Muras, que nos despexa cara ao futuro moitas incógnitas. Quédame unha pregunta que fixo a portavoz do Partido Socialista por contestar. Eu contactei co Concello de Ourol para trasladarlle, ou falou o alcalde comigo, e entonces o que falamos é que el se iba a adherir, ou que se iba a adherir, que o que ia a falar con Iberdrola sería a parte proporcional do que nos negociásemos, do acordo que nos tiñamos. Eu trasladeille que acordo tiñamos enriba da mesa. Non, esa é a... Ben. Realmente o que acaba de dicir o alcalde foi o que dixen eu, que vostede dixo que o Concello de Ourol que se iba a adherir, que se desmarcaba das negociacións que se iba a adherir. Foi o que dixo na comisión. Entón, por que dice ahora que nosotros inventamos, ruximos tal? E co tema dos 125.000 euros acaba de volver a decir que no propio protocolo está de forma general, que o hai que matizar cos convenios. E iso mesmo foi o que dixen eu, que eu voto en falta que neste protocolo, que é moi genérico... No protocolo non pode aparecer. Bueno, pero... Son un añadido a maiores que se debatirá no seu momento. Pero que eu simplemente dixen que vexo co protocolo nos apartados que é genérico. Vostede na comisión informativa dixonos, por exemplo, que o tema das becas vade á páxina, porque eu dixen, é que, vale, becas, a Caixa tamén ten unha fundación, Endesa tamén ten unha fundación, pero matizar máis, especificar máis, e vostede... Vale, eu fun á páxina, eu creo que non lle estou cuestionando, simplemente estou dicindo que o protocolo que é general, e o propio convenio, o sea, o propio protocolo pon que hai que firmar convenios punto a punto, pero iso foi o mismo que dixen eu, que pasa que vostede cerrase en banda con que o PP e o PSOE facemos ruído e leva ao final, acaba todos os plenos dicindo o mismo. Eu creo que ahora mismo acaba de dicir o mismo que dixen eu. Bueno, xa por rematar. Ou non? Visto... A mí explíquemo. No, bueno, vale. Gústame matizarlle esas cuestións, porque ao final... Eu digo que aquí hai un punto donde dice que, según os artículos 25 e 26 da Lei
militares locales, que o Concello o que vai, digamos, a redactar ou a unhas bases onde se van a conceder estas axudas son os criterios do Concello. Claro, pero o que digo é que se vai redactar, pero que no protocolo non aparece nada específico, que por eso no protocolo pon o tema do... Vale. Bien. Pero, Paula, que creo que puxen exemplos. Por exemplo, no tema da factura, si Iberdrola vai, por exemplo, exixir pois que señan con unhas características concretas. Bueno, pois, pero vale, pero que eu simplemente digo que é un protocolo genérico, é que estades poñendo palabras na miña boca. Claro, é que cada punto vai establecerse por un convenio onde se especificará cada cousa. Por iso digo que eu, o que voto en falta no protocolo este é que é genérico, o sea, que realmente é un protocolo que dá paso a outro tipo de convenios. Vale, xa me corta. Non se preocupe. O protocolo está informado pola secretaria e a secretaria dice que o protocolo está ben, é o protocolo consensuado coa empresa e onde aparece recollido a que se vai a dedicar. Logo, teremos que crear unhas bases para esos 125.000 euros e os 200.000, pois segundo o artículo 25-26, dentro das competencias municipais. Pero iso é o que estaba explicando, é o que voto en falta cousas concretas. Como, por exemplo, que as becas, vale, mándame a página das becas, vexo, hai 7 becas, e das 7 becas, en Muras, xa me dirán cales son os veciños que van ser partícipes desas becas. Por iso digo que vale, que hai un apartado de becas, pero que se matice, que se especifique, e que se miren máis en concreto, se é un protocolo que vai ser un hito histórico, no que se van mirar moitos concellos, que non vexo que seña tan específico para Muras, me refiero. Simplemente... Non lle parece importante o acordo, nin que... Non, eu non dixen tal cousa, se non estuvera... Vamos a ver, eu o que digo é que é un protocolo general, que non se especifica nada, que non hai nada que diga que isto vai para mellorar a vida dos maiores, que sí, que se van a ingresar 200.000 euros para fines sociais, pero que non se especifica que fines, o sea, simplemente que é algo ambiguo, nada máis, e que tamén digo, tamén dixen que o propio protocolo pon que vai haber que despois firmar convenios onde se especifiquen esas cousas. Pero é unha interpretación tú, vale, o sea, leo mal, porque tú nos invitas a ler o convenio. Eu, pois, invito aos veciños, os que queiran ler o convenio, que o lean e que me especifiquen se hai algunha medida concreta para Muras. Simplemente dixen eso, nada máis. Jennifer, o Concello vai ingresar 325.000 euros. Vale, que está moi ben, está moi ben. Estou de acordo en que os ingrese porque se vai paliar e vaise amortiguar a caída dos ingresos co plan de compensación, que non o cubre os 500.000 euros que hai ahora mismo de plan para... Cubreos e superaos, Jennifer. De momento hai que esperar a ver como van os cálculos do ratio da... 7% da enerxía, claro, por eso, cando digo, a información está no expediente. Podemos vir aquí a facer interpretacións. Vale, pero é que vostede interpreta dunha maneira e eu interpreto doutra, e iso non está mal. A documentación, mira, tes a razón toda, non xa quito, pero non fagas dudar a xente que nos está vendo, é dicir, no protocolo aparece recollido a que se vai a dedicar Manuel, pero é que igual que podo facela dudar eu, tamén a pode facer dudar vostede, que eu non quero sacarlle razón ao tema, pero é que... Bueno, pero que está xerando dúbidas onde non as hai. Vale. Pero tamén as pode estar xerando vostede. E o protocolo, e a secretaria, que é quen interpreta o protocolo, e a empresa temos claro como van as partidas, a que se van a dedicar e a que se van a dedicar. Pareceme ben que o teñan claro, porque os veciños ao mellor non o teñen claro. Eu non é que veñe eu xerar as dúdas nos veciños, é que os veciños non o teñen claro, Manuel, porque non se parou a explicarlle aos veciños, que iso xa yo dixen na comisión informativa, mas en algún... Os veciños vaiselles explicar... Despois de que esteña firmado, todo listo. Logo deste acordo, os veciños elixiron un representantes, Jennifer, eu creo que este é de primeiro. Elixiron un representantes, e os representantes, elixidos aquí neste pleno, elixen un alcalde, un responsable, que son eu. Entón, o equipo de goberno nestes momentos está formado por 3 persoas. E o equipo de goberno negociou con Iberdrola. Chegou a ese acordo que aparece recollido nese documento. Bien, e nos trasladaremosles como equipo de goberno e eu como alcalde aos veciños o que se acordou. Creo que ese acordo é beneficioso para os veciños. Moi beneficioso. Moi beneficioso. É un acordo histórico, como dicen antes, porque non existe este acordo en ningún sitio. Esta empresa non quería chegar a este acordo con nós. Pero, como dicen antes, logo dun proceso moi longo, dende febreiro de 23, con idas e venidas,
e unhas dificultades grandes na negociación, chegamos a este acordo. Vale, pareceme ben. Simplemente os veciños e o tempo valorará se isto mellora Muras ou non mellora, simplemente. Pero non poña... Enriba da mesa vamos a ter, perdona, Jennifer, e xa sacada aquí, enriba da mesa imos a ter 325.000 euros todos os anos. Que antes non tiñamos e agora de cara a futuro imos a ter. Isto representa o 17% de enerxía instalada no Concello. E o futuro, coas novas renovacións tecnolóxicas, vai a situarnos en posición de negociar coas empresas o mesmo que fixemos con Iberdrola. E eu creo que o futuro cambia moito e é moito máis claro que o que tiñamos ata agora. Ben, con isto damos por rematado este pleno. Dúbidas, poden falar con calquera do equipo de goberno ou comigo, e os veciños se lles trasladará a través dunha carta cal foi o acordo e como se vai a concretar este acordo con Iberdrola. E nada máis. Boas noites e gracias.